Don Ramón foi, para min, o valor máis importante que ten Don Ramón é o de orador. O que pasa é que non todos teñen agora a virtude, a posibilidade de escoitalo. Algúns tivemos no seu momento, pero a súa presencia é a que exixía o orador típico da oratoria romana, non? Primeiro tiña cualidades para iso, tiña unha presencia física que basta con verlo, non? Tiña unha voz grandiosa que era imprescindible nun orador antigo porque non había micrófonos, tiña unha memoria prodigiosa porque antes un orador non podía levar as notiñas por escrito. Don Ramón reunía todas esas condicións e foi un extraordinario orador. Para min, o maior mérito, sin dúbida, de Don Ramón Otero Pedraio, que tuve a virtude de poder escoitar, era o de oratoria. Que a Asociación de Amigos de Otero Pedraio, que foi creada tamén por un periodista, cura, pero periodista, non? Antón Gómez, non? Que foi, se non me equivoco, pois un dos primeiros creadores de Radio Popular, non? Aquí en Ourense, non? Pois el foi o que creou a Asociación de Amigos de Otero Pedraio, non? Independentemente da Fundación Otero Pedraio, e que teña continuidade agora con esta xeración de periodistas, non? Está ali tamén o presidente neste momento, José García López, non? Presidente da Asociación de Amigos, e que teña, por tanto, esta virtude de Otero Pedraio, que era a retórica, teña continuidade nas novas xeracións, non? Ben acollidos todos aquí nesta casa, é súa para visitarla cando queiran, desde logo toda a cooperación por parte da Fundación a Asociación de Amigos de Otero Pedraio. Noraboa por levar a cabo esta nova promoción, non? De novos futuros oradores. Moitas grazas. O primeiro, o agradecemento á Asociación de Amigos de Otero Pedraio por permitirnos estar aquí presentes neste certame de oratoria en formato podcast. É un honor porque contribuye este evento, contribuye a que a mocidade, que é importantísimo na miña opinión, a mocidade pois faga valer todo aquilo que pregonou e promoveu Don Ramón Otero Pedraio. Eu non tuve a oportunidade de falar con ele, pero vino nos anos 76, quero recordar, e vino, esta figura representa perfectamente o seu estilo. Este era Don Ramón Otero Pedraio. Entonces, quero dicir que aqueles valores de promover a lingua, promover a cultura, promover as costumbres de Galicia, ele foi un mestro, de feito conocíase como o mestre da cultura galega ou o mestre da oratoria, e nunca mellor dito para celebrar este acto que estamos celebrando hoxe. Un premio verdadeiramente singular que nós tivemos que apoiar desde o primeiro momento, por decirlo de outra maneira, e a súa consolidación está garantindo un éxito, verdade? Tanta participación, traballos colectivos, nun ámbito como é o do Otero Pedraio, esta fundación magnífica aquí en Amoeiro, que nos lembra o patriarca das letras galegas, decía Emilio Landes, verdade? Unha persoa, un piar fundamental dentro do que é a construción da Galicia moderna e a concepción do que é o galego e a cultura galega. El desde aquí soñou cunha Galicia mellor, non sei se soñou unha Galicia máis ou menos parecida á que temos hoxe, o que estou seguro que a de hoxe é moito mellor que a que coñeceu el, e que nos leva a traer xente nova a unha fundación que se figura ao redor dun patriarca do ámbito clásico, na súa escritura e na configuración da súa obra, da súa obra e da súa biografía. E onde queríamos chegar con isto? O que se dixo aquí, a comunicación. Otero Pedraio, además de ser un gran sabio, foi un gran comunicador. Hai xente na historia da humanidade que sabe moito, pero non soubo comunicado ben, ou comunicado despois deles existir. E ao contrario, xente que sin saber tanto foi capaz de ser o que hoxe chamaríamos prescriptores. Prescriptores de opinión, prescriptores de ideas. Colocaron aquelas frases, colocaron aquel discurso, colocaron no lugar oportuno. Agora tocamos a vos. Tocamos a vos facelo noutro, como digo, noutro formato e noutro tempo. Pero vos xa estades destacados por facelo aquí. E a partir de agora tedes que nada máis que perfeccionalo, seguro, para facelo dunha forma sublime, que é como ides facer vos dentro de moi pronto. E tedes a oportunidade de velo aquí, neste templo da cultura, do saber, que tamén dirixe Eduardo López Pereira e o seu equipo, acompañado deste grupo de xornalistas que
que están aquí hoxe, que é un auténtico luxo contar con todos vos aquí, porque ainda que non vos pareza, é de momento que ao mellor non os coñezades, hoxe temos nesta sala algunhas das persoas máis destacadas da comunicación social da Galicia contemporánea. Moi pronto seredes vos, seguro, estou segurísimo. Igual que estaría don Ramón Otero Pedrallo só véndonos, porque para iso tiña tamén o que diríamos un radar moi amplio e moi bo ollo. Gracias a todo o corpo docente, dos profesores que fixeron posible isto, que seguides traballando con eles na aula, que o fagades pola cultura de Galicia, pola lingua propia de Galicia, moi importante que estean nesa vanguarda das tecnoloxías e das cidades máis temperás para poder conseguir ese potencial de comunicación que moitas veces nos falta desde un país que ten 2.700.000 habitantes e que está nunha esquina dunha península, pero que temos un potencial cultural e comunicador moi grande. Eles son o xermono para poder facer, estado conseguindo vos dentro desas aulas. E ademais, todo ánimo. Seguide concursando, seguide vos presentando a todo tipo de certames, non teñades ningún tipo de pudor en ensinar porque sodes moito. Sodes algo moi importante. Un pilar fundamental, como este que temos aquí no centro desta sala, xa na cultura e na sociedade propias de Galicia, como foi don Ramón durante toda a súa vida, pero vos sondelo dos tempos modernos. Nada máis. Eu falo en nome do noso presidente, Xosé López, que é un privilexio para min falar en nome dele. Nós somos todos os que estamos aquí, que ben nomeaba o noso conductor deste programa, deste premio, que a verdade é que temos esa vocación de servizo a prol da defensa pois da Asociación de Otero Pedrallo e a prol da cultura galega. É verdade que a oratoria en formato podcast ten moitísimo percorrido, pero é máis, coincido moito co que decía o director de Coren, pero temos cada vez máis proxectos, polo menos no ámbito universitario. Temos unha liga de debate tanto na Facultade de Dereito do campus de Ourense como na Facultade de Ciencias Xurídicas e do Traballo do campus de Vigo. É verdade que temos que facer moitas máis cousas, pero as habilidades orais vanse conseguindo. De feito, o campeón mundial do ano pasado era na promoción a de Dereito, que eu son profesora desa promoción. Co cual, ide traballando, hai, é verdade, moitos títulos, moitos graus ou moitos mestrados que teñen moito máis percorrido na oralidade que outros que son moito máis prácticos ou moito máis de traballo de cada un de seu. Pero eu creo que como ben decía el, e como ben estamos convencidos todos os que acompañamos a estas mulleres gañadoras deste premio de hoxe, temos moi claro que se falamos, e ademais nós temos a vantaxe do bilingüismo, falamos en galego, falamos en castelán, pero facemos sempre coa oralidade e falando cos demais, creo que conseguiremos moitísimos máis éxitos no noso percorrido profesional. Non nos queda máis que anunciar que o próximo ano, o vindeiro ano, queremos facer a cuarta edición agradecendo o apoio, repito, tanto de Coren, na figura de Emilio Rial, e tanto na Xunta de Galicia, da Secretaría de Política Lingüística de Valentín, que levan tanto feito polo noso país e que seguirán facendo. Facer de publicidade deste premio, eso sería moi bo para todos nós, e que cada ano, como estamos vendo, haya moitos máis participantes e moita máis ilusión para loitar pola nosa lingua en positivo e para procurar que sexamos moitos máis os que defendamos o legado do que en definitiva nos acompaña hoy, está no espírito deste premio, que é a figura de Ramón Otero Pedrallo, que é o patriarca das letras galegas. Nada máis e moitas gracias, que fai de Vigo.